Non se pode entender a prevención da violencia no deporte e noutros ámbitos, non sin ter en conta a psicoloxía. E, de feito, por iso, cando se creou a comisión, loitamos para que a psicoloxía estivese presente aí. Eu creo que non podemos traballar na prevención da violencia en ningún ámbito sin estar presente a psicoloxía. Para min, un psicólogo nun club deportivo ten que ser o nexo de unión. É dicir, ten que traballar cos rapaces en canto a violencia. Conductas prosociais, ten que traballar cos adestradores, porque, claro, de nada che sirve que o neno se comporte moi ben no campo se o adestrador está berrando como un tolo e está pedindo tes que ser intenso e tes que darlle unha patada se fai falta, non che sirve nada. Entón, darlle outras condutas prosociales aos adestradores e despois falar cos pais, por suposto, porque ao final a violencia nas bancadas no fútbol base son os pais. A día de hoxe non sorprende que dentro dun staff teñas xente que realmente te axude nese sentido, pero sí que hai anos era imposible pensar no tema de poder ter un psicólogo mellor, un coaching deportivo, eso era algo que non estaba presente. E ao final os deportistas o que precisamos é moita axuda de moita xente, e neste caso a psicoloxía podeche axudar moitísimo, pero sí que antes había un baleiro de información que non tiñamos. A día de hoxe sí, e dende aí evidentemente podese tratar moitos temas, entre eles o tema da violencia no deporte.